Nas festas do Entroido, do Carnaval e de. O sea que xa, ahora non hai nada. Agora non hai nada. Pero pasamos ben, eh? Ah. Algún sitio ves, nas ciudades. A miña muller en paz descanse, é Rosa. Aquí non, ahora a xente nas aldeas. Vestíase esa, se non se vestían, non, a Marina non lle pegaba. Eso. E a Angelita, en paz estea igual. Sí. A túa mãe. Sí, gustaba. E felicidade. A mãe, claro. Angelita tamén. Pero era moi laborioso todo, porque a donde iban? Un supoño que pa chegar ao Manxadoiro só xa que quería, quero dicir que había lama por todos os lados, Claro, tranqueiras, por todo. Pero así, E non facía bolígrafo, xe. Pero a xente nova daquela non lle ponía Manolo. toda lama. Xa, pero así chegabas á casa e levábamos as A tornillas. ver, había. A ver, había, A ver, había. pero ti, na que foras a Faxeiro, Sí. xa non che daba moito tempo, ia moito máis sitios. Claro. Entre ir e vir. Había que arrancar os pelos. As Pardiñas era unha aldea, que non recordo cuántas, pero era unha aldea, pero máis grande no tamén do Friol, eh. A aldea. As Pardellas, Resulta que alí facíase sempre o santo, o entroido marantroida. O antroido? Marantroida. E despois, sí, podía estar vestidas nun pau con xestas, despois pa allá por riba, moi ben. Pero preparan moi ben, moi ben, o home moi ben, a muller moi ben. E despois tocaba unha gaita de fora, e xuntábamos alí os rapaces todos, había unha festa, unha. E eso que día o facíades? Tiño festas que O martes. Sí, no, O domingo. O domingo de Antroido. O domingo de Antroido. O domingo de Antroido. O martes era máis ben nas casas. Tamén se salía, pero o cordoiro era. O sea, o día de correr o Antroido era O domingo, o domingo. O domingo moito, sí. O domingo. E resulta que E a partir das 12 non se podía. estábase Eso era o martes. Ali no campo, pois, repartían filloas, traían filloas as mulleres das casas, traían filloas lá no campo, pero había unha festa, non sei agora as festas que hai festas aquí antes e boas, pero pero e outras, que non hai a mitad da xente que había no, se acordo no rapaz. E resulta que despois, cando se acababa todo, ás 12 da noite, acababa todo. Ás 12 da noite acababa. Bueno, estaba prohibido por la Guardia Civil, por eso. Sí. Non podía haber. E resulta que despois plantáballe lume ao antroido máis a antroida. Pero tiña que ir sempre o antroido por riba da antroida, e efectivamente. Tiña que ir sempre o antroido por riba da antroida. Plantáballe lume como unha herrería con telas preparadas. Non perdían o tempo. Espetadas nun pau, despois ardían, ao caer, pum, caía un Caía. E ao antroido por riba sempre. Deso acórdome moito. Pero dicimos pola lama. E pois tiñamos un, perdón, tiñamos un que se chamaban, puñéronlle Pedro Tolo. Eso era nas Pardiñas. E aquel dáballe un pau grande, e na punta do saco levaba, na punta do pau levaba un saco, dese que había de esparto de antes, cheo de cinza. E despois andaba atrás dos pequenos, pegaba un, pum, unha fogueira, os pequenos subíamos por riba das cabeceras, por riba de bueno. E ven Pedro Tolo, e ven Pedro Tolo. A tradición que había no carnaval sempre en Galicia que aquí que se perdeu. Meu padriño. Sí, aquí perdeu, aquí Meu padriño sempre facía o saco Aquí da perdeuse cinta, moito o tema. pero E cando viñan os entroidos, plá, plá, co saco da cinta. Eu acórdome aqueles sacos que había que ainda eran Sí. E de que meu padriño, E o tras da porta, cando entraban, pumba, a un e a outro, puñía os perdidos coa cinta. Alá o antroido facíano moi gordo, moi guapo, un antroido máis guapo daba gusto ao home. E a muller, como lle chamaban a Cuaresma, delgadiña, con as faldas todas feas, daba a miseria, non? A muller poñíana como a miserable, e o home como moi honrado. Pero facíase os muñecos, facíase. Sí, de muñecos, de muñecos, de.